Benvidos á Corte do Director. Hoxe imos ao cine en plan serio e vemos a última de Shyamalan, que en castellano se chamou Tiempo, pero en inglés é All, que ven sendo vello, e ambos títulos son un spoiler de carallo. A película vai sobre unha familia que vai a unha especie de resort vacacional onde non todo o que parece en teoría, pero como espectador desde o minuto 1 sabes todo o que vai pasar porque Shyamalan decidiu facer un guión lineal simple e en lugar de gozarmos de diferentes xiros de guión completamente sorpresivos, continuamos tendo unha serie B de presuposto moi cutre onde pasa todo o que o espectador pensa que vai pasar. Atenção todo mundo, ele vai fazer alguma idiotice. Oh, eu lamento desapontá-los, cavaleiros, mas parece que vocês me confundiram com um personagem de um programa de ficção. Agora quero me desculpar, mas meu fondue está quase... Destaca a fotografía e os xogos que fan coa cámara, o cal é dicir que a puta película é unha mierda, porque é moi bonita, ten moitos colores, pero o guión puido habelo escrito alguén en primeiro de cine de sábado pola tarde. Eu vou permitir isto. Hai un momento no guión que resulta super retrógrado, por chamarlo de alguma maneira, no que a parella principal está a debatir que se van a divorciar e iso é un problemón para os nenos, algo que nunha película ochentosa ou noventosa podíamos pasar por dramas da actualidade, a día de hoxe, en 2021, é unha ranciada como unha casa. Afinal de contas, por que alguém não pensa nas criancinhas? Non son matemático nin biólogo, pero os saltos temporais que plasman nesa playa non me cuadran as contas, porque a unha das nenas medralle o peito de repente, pero non lle salen pelos nas pernas. Hai un momento que odio moito no cine, que é o momento falolle ao espectador para que entenda o que está pasando, porque nos tratan como parvos, e é o de que unha das señoras protagonistas colle un coitelo oxidado e clávallo ao que está, digamos, facendo de malo e dícelle: jaja, isto funciona como se fose veleno, vas morrer porque o óxido é moi malo e estamos a cámara rápida. Un pouco así. Oh, mierda. A ver, a película cumple co seu propósito de entreter, pero en canto te podes a pensar no guión que nos plantean é unha puta mierda. Cando hai ganas, hai ganas.